tendrían que tener cobertura sin ningún tipo de problema y qué es lo que ocurre que los árboles con los que se encuentra bueno pues la frecuencia, la radiofrecuencia o tal, pues uh, dificultan la llegada de, de, de la señal, ¿no? Entonces, bueno, pues va a haber cuestiones puntuales que va a haber que, que ir solucionando en ese momento. Yo, a ver, la solución de los árboles me parecía. más sencilla, pues que el propio que el propietario mmm, se, se, fuese consciente del problema, pero si no, bueno, pues habrá que buscarle en esos casos aislados, pues también eh, la recepción vía vía satélite. El alcalde Cedira asentía. Claro, es <laughs> que... acordome cando, agora vai, vai un ano daquel trágica, daquela trágica noite do 23 ao 24 de xaneiro co Claus, e é certo que mmm, cando desaparecerá a señal a a a eléctrica Eh, eh, houve problemas de no, ou problemas de eh, camas que non se podían mover Pero, o problema da televisión eh, houve unha crisis social potente e seguramente incluso iso é para ben un incremento da natalidade eh, interesante que ao mellor iso é o que pretende eh, esta xunta é eh, incrementar porque estamos nunhas, nunhas ratios bastante baixas e, e, e nese sentido e se si fose así hasta non me parecía mal o problema é que a situación De agora é consecuencia de seis meses papando moscas De seis meses de parálise Porque recordemos, eh, fai no pasado 1 de marzo do ano pasado Houve un cambio de goberno Pasado mañá que ven o siguiente 1 de marzo e non lle podemos votar a culpa aos anteriores, eh? aquí cada cual que aguante su vela, e estamos falando de política, e sí hai que buscar responsabilidades, Ángeles, para arreglar, non para facer política barata, pero sí é certo que cada un ten que complicar súa responsabilidade. Falaba des antes de quen é a competencia, que eu saiba da xunta, hai un director, un director xeral de comunicación, Será porque alguna responsabilidade ten que ter. Un secretario xeral de comunicación, será que alguna eh, responsabilidade en este sentido terá que ter todo un departamento potentísimo da Consellería de Industria que terá que dar explicacións. Claro que sí. E Madrid tamén, por suposto. Madrid. E se é necesario, nos, ante a nosa de Siria tamén. Porque eu, creo que non me quero, eu non me quero permitir, polo menos o lujo de estar tranquilo. Prefiero estar intranquilo para poder estar tranquilo dentro de un mes. Prefiero que ahora ter todos os agobios necesarios para dentro de un mes detectar que isto foi maravilloso e comprar o tarreo que faga falta, colocar o remisor que faga falta, apurar a quen teñamos que apurar. Si esta intranquilidade que hoxe sentimos nos, os alcaldes e vos os concelleiros, a ti ves outra xente na xunta fai seis meses, isto que ahora estamos padecendo non pasaría e sí. si perdón, respecto le... das árboles no, as árboles, ui, ui, ui iso é moi importante, ángeles, as árboles e que cedeira unha arboleda claro é que os lugares están aillados por eucaliptos de moitos metros de altura tamén me parece interesante. Se si que hai que facer agora é cortar as árbores de cedeira, bueno, tampouco está mal. O sea, ángeles, non podemos, eh, eh, se si hai que colocar os remisores máis altos, haberá que colocar os peros árbores, e esta terra son algo genuinim, genuinamente unidos, indeleblemente, espero, por moitos anos. Bueno, eh, yo tengo que decir que eh, si hablamos de responsabilidad, eh, soy plenamente consciente de que cuando se hizo el cambio de, de la Junta, el trabajo estaba muy, muy atrasado. Muy, muy atrasado. Entonces, bueno, pues eh, te encuentras con lo que te encuentras y, y a partir de ahí empiezas a trabajar. Desde luego, en, en Narón se ha desplazado el secretario general de comunicación. A, a hacer una charla él personalmente a toda la población. ¿Mm? Eh, también tengo que decir que cuando teníamos el estudio del ministerio, en donde Narón no tenía ningún tipo de problema, tenía toda la cobertura Pero era del mundo. Era de ellos. no del ministerio. Vosotros no habéis hecho un estudio? Lo hicimos después. Eh, pedimos una subvención. Y y esos se... ¿Estudios que a claro. este se fue No, no. No, eh, no, pues. Sí, sí, a, sí, pedimos unha subvención para, fa, para, para facer ese estudio que se nos denegou e dixemos, bueno, pues, facémoslo igual. Facémolo igual. E despois, contrastando con ese estudio que se fixo en Narón, en donde se detectaban, evidentemente, máis zonas de sombra que no primeiro que, no primeiro que chega, eh, veu a xunta, xa a nova xunta, e neses problemas, neses sitios en donde, en donde hai sombra, pois a, ah, explicoulle aos eh, veciños que se puideron acercar a, a furgoneta que viña a facer a medición, pois, por exemplo, no caso de Cerdeiras, hacia onde tiña que orientar as antenas, eh, no caso, isto foi o 1 de xullo. ¿no? eh no caso de Doso que era imposible que nin collendo a señal, nin o rebote de señal eh non iba a haber un un sinal aceptable, e, e por tanto creo que eh sin eh sin pausa, por suposto, que eu non quero decir que nos durmamos todos, pero que bueno, pues, os deberes fomos facendo pouco a pouco e esperamos que ese traballo que ven detrás pois se traduza en que a poboación teña a, ah, as menores dificultades eh, na recepción de esa sinal. Eu espero que en Narón a maior parte que sea simplemente eh, puntuales as, ah, os veciños que unha vez feito o apagón pois haya que buscar unha rápida solución. Non? Realmente non quero polemizar con, con esta historia, porque eh, o que temos que ter por encima de todo é a satisfacción dos veciños. Pero eu quero facer un, un recordo aquí. Primeiro, que hai unha lei, do, a Lei 7 2009, de 2009, donde automáticamente a TDT se considera un servicio universal, co cual temos que darlle cobertura ao 100% da población. Eso por un lado. Por outro lado eh, tuve des moita suerte en Narón e dixen antes o meu agradecemento polo traballo que se estaba levando dende, se, dende a Secretaría Xeral porque sempre que me puxen en contacto estuveron eh, dándome información a xente que está ali na Secretaría Xeral tanto na Secretaría como no en TDT Galicia pero dis, dito isto eh, creo que entonces entendo que houbo dúas velocidades desde que entrou o novo goberno da Xunta de Galicia. Porque eh, ti dices que Narón xa tuvo unha comunicación dendo un de xullo, sabendo o mapa de cobertura do Ministerio, e que o secretario xeral, eh, Alfonso, que veu a dar unha charla. E eu... O secretario xeral Alfonso Cavaleiro. Sí, no, xe sí, diré... Uh... No, o, o secretario uh, eh, xeral... Eh, espera, que che digo ahora. Perdón, eh, digo chaura, son os datos que, que teño, pero, si, pero bueno. Si, no, non veo caballero, digo xa Bueno, eh, Ignacio... Ignacio é o su director. Va, pois pues o seu director. Bien, o Ignacio, director, sí. O Bien, eu o que quero é que, entonces, eso, das dúas velocidades. Porque nosotros fomos conscientes, polo menos Ferrol, foi consciente da, da xunta